familia, que? Como estades? Estou collendo un pouquiño de auga da villa, da nosa villa. Que auga bonita ten Galicia, Dios mío querido. Como lle gustaría a mitad de xente por aí ter un auga como temos nós para cociñar tranquilamente? Mirade, vou ferver un chisco de auga e xa poño aquí, porque estou a tratar dun anaquiño, porque imos facer receitón. Como estás ti? Como me enciche? Mira, se estás de mal humor, vas te poñer xa para arriba de todo. Por qué? Porque temos pasta. Hoxe hai pasta para comer, como que non? Hai pasta espectacular, con esas luras. E vou facer despois como un confeitado duns tomates cereixa que vos vai esbourar a cabeza, vale? Porque vou botar un pouquiño desa panela, desa historia riquísima, vale? Que vai facer como un acaramelado, nunha capiña ben bonita para despois meterlle con ese chile que temos por aí e con esas luras, auténtica fantasía. Mirade como vai a cousa, Mira, pouca cousa teño un pouco de limón. Tengo aquí unhas anchoas que sempre dan un sabor para arriba que están increíbles. Teño tamén por aquí unhas aceitunas negras, unhas olivas. Temos por aquí tamén panela. Os chiles frescos, podría ser cayena, secos, copos de outra chisma, o que queras, pero que teña un pouco de rock and roll, vale, de brillante. Un pouco de allo, as luras, unha amada de perexil, eses tomatiños dos que falamos, e, por suposto, o protagonista case e conductor, a pasta. Pasta! A que non lle gusta a pasta, por favor? A pasta, a do peto ou de comer. A min gustan as dúas. A pasta do peto a mí tamén me gusta, pero prefiro a pasta de comer. Prefiro a pasta de comer. Non son moito de tal. Mira, vou dicir unha cousa. Tienes de jardar, non? Home, teño un colchón. Mira, un colchón así. Eres dos que gardan os cartos no colchón. No colchón. A ti gustanche moito os colchóns. O colchón. Escoita, faime caso. Eu cando estou dormindo ali non le... Tú sabes cando dorme... Eu teño unha chea de cartos, No colchón. Nun colchón así metido. Sabes, na miña pandilla falase da viga. A que? Da viga. Tes a viga doblada, tes o tal, como unha columna, vale? Chea de cartos, por a mítica que os gánster e tal, metían os cartos en paredes e tal. Nunca escoitara esa expresión da viga. Na miña pandilla, cando un cambia de posto de traballo, ou lle vai ben e tal, ou de repente non paga unha ronda, que hai moito por aí que non paga rondas, que eso tamén o sei eu, que é moito de chupetear dos coleguiñas e despois non hai ronda. Pois, hai que pagar. Na miña pandilla, cando había algún que quería ir para outro lado, día, bote, hai que facer bote. Todo o mundo, xa se acabou o conto. Hoxe en día hai outros métodos para pagar fácil. Sí, pero hai algún que, non é que eu tomo só auga, eu tomo outra cousa. Escoita, no peto, que tes a viga doblada. Eso que che iba a dicir, tes a viga doblada que xa de tanto carto que tes. Bueno, aquí carto non temos moito, pero gañas de cociñar moitísimas, vale? Con esta historia de que sempre falamos da pasta, non hai cousa co arroz que sexa máis polivalente, máis que pollas botar o que queiras. Eu de rapaz comía boloñesa con espaguetes que metía medo, pero medo. Recordo unha vez que miña nai fainos moi ben, é verdad, que comín casi unha cachola enteira deles, pero unha cachola enteira deles, con meu primo Víctor. Saúdos, Víctor, desde aquí. Pero hoxe non imos facer unha boloñesa, vale? Vamos facer unha pasta, neste caso pasta corta, porque vai ver con esta receita, moitas veces falamos de por que pasta corta ou longa, depende da salsa, é mellor empregar unha ou outra, xa falando un pouco de cociña. O máis importante despois é como saborizamos, que metemos, e sobre todo o punto de cocción. Vale, neste caso, o primeiro que imos facer é unha cousa, é unha traballada espectacular, porque vamos a empezar a confeitar uns tomates. Os tomates imos despois, a última hora, van a ser como un pequeno toque e tal. E hoxe voulle meter panela, pero un chisquiño de nada para caramelar todo. Pero antes, imos xogar un pouco tamén con ese confeitado. E, polo tanto, eses alliños para min son importantes. Mirade, imos collendo por aquí e vou empezar a traballar con eles. Porque, cun bo chorriño aquí de aceite, porque falamos de confeitar, a veces o galego, ou eu que non sei falar moi ben, andado metendo, porque a xente di, confeitar non temos que afondir sempre, vale? Temos que sempre facer a lume pequeno. Claro, porque é a temperatura, non? Exactamente, vale, grazas, exactamente, porque moitas veces pensa, para non ser, outro día confeitabas e había que afundir o cacho de bacallao, vale, vamos a confeitar porque vamos a estar por debaixo de 100 grados, pase niño, e moitas veces xogamos con o lume, vou para un lado para outro, de feito, eu estou quecendo un pouco aquí, pero despois vou non pasar po lume pequeno para que se vaya facendo ben. Entón, o que imos facer o que che dicía, unha pequena, bueno, gornición así, que sexa resultona, vale?
para todas as cousas que tal, e despois meterlle unha ensaladiña, un picado, como lle quexe, con esas olivas negras. É moi mediterránea a receta. Boa. Pero entonces, mira, primeiro, as olivas, outra cousa, onde as meta, gústanme. Da igual onde as meta. Nun bocata, meu colega Juni, metía bocatas e metía sempre aceitunas. Decir, pero que che pasa? Na miña casa o contrario. Dime, Sabes que a versión o sabor amargo é algo que se herda? De verdad. Sí, non sabía, non sabía. Ten un componente xenético, bastante. A miña nai, pasa a mí, pasa o meu fillo, que na nosa casa as olivas non triunfan. Todo o que saiba amargo non triunfa. Sábenos como a ti o coandro. Pásanos co amargo. Vou facer unha cousa, eu eso non o sabía, Lidia. Ahora vaime botar olivas a toda a A partir receita. de agora, olivas ao poder. Olivas para todas as receitas, non, que va. Vas flipar, xa verás, como non pasa, que podes apartalas, se as apartas xa está, non? Sí, imagínate. Non me estraga a comida, Non, pero por eso, penso moitas veces a mítica ensaladilla. Non, mítica de con esa. Se hai nun bar, cóllela, apartas a aceituna e xa está, non? A oliva. Sí, non teño. Entonces, váleme. Mirade, o primeiro que facemos é coller e darlle unhas rebandiñas a este alliño, vale? E timos que facer tamén unha cousa, que as rebandas de allo non sexan extremadamente finas. Por qué? Porque queiman de contado. Vale? Pero sí que vai ser un regulador de como está o noso aceite. E antes de nada, deixame quitar este pelexiño. Mira como vin xa aquí, que aceite. Vale, este por aquí tamén. O pelexo non o queremos por aí. Entón, mentras empezamos a facer isto, vou ir un momento ao meu horto, como que non, porque vou coller un poquinho de tomiño, vale? Que falabas un pouco de rollo mediterráneo, máis mediterráneo non pode ser, non? Pois ese tomiño. Vamos por aquí. Ven pa aquí, David, ven, que chega o perruqueiro un segundiño. Vamos coller unhas fiunchas de tomiño. Metémola aí, confeitamos un pouco con ese tomate cereixa e depois un pouquichiño desa panela. A ver, por aquí. Perfecto. Veña, vamos limpar isto un pouquiño e xa verás como esta guarnición que imos facer hoxe é para pasta, vale? E para esas luras. Pero, escoita, se faz unha amada deles, non hai problema ningún porque eso nunha tosta destas que come Lidia pola mañá, vale? De pan, cun queixo crema por riba, cun aguacate, con o que lle queiras botar, cuns cogumelos, cun champiñón, eso mete medo, tira para atrás. Cuidado co aceitiño, porque tal, que non teña moita motiña de pó, porque sabes moitas veces que facemos os cociñeiros, andar aí, pum, esboura todo, e tal, pero eu teño que limpar, vale? Entón, que queda aí tranquilamente. E con iso, xa verás que o vai facer un pon, clink, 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 e con iso, imos meterlle xa os nosos tomatiños, mirade, aí che van. O tomate precisa de moi pouco lume. Por qué? Porque se metemos moito lume vanse facer de contado. Iso é que agora non me interesa. Por eso eu quería que empezara a bailar, se que das conta. Gústame que o vexas ti, porque moitas veces en plan, pero como vamos controlando? Cando vexo que empeza a fumegar un pouco, xa sei que quere facer das súas. Polo tanto, que dicíamos? Metémolo aquí, cambiámolo, e empezamos a xogar co outro lume que sabemos que nos vai dar ese calor tranquiliño para que ese tomatiño este, home, non che quero mentir, pero 10 minutiños, como moito, de vez en cando, facendo así, nos primeiros 5 tal. Vou ter preparada perfectamente aquí esa panela, para non olvidarme, e eso sí, importante, un chisco de sal, vale? O mínimo de todo, e un pouquichiño de pementa. Que a panela, ademais, está moi de moda. Se queres, despois faloche da panela. Que non me fales despois, dalle vida. Que a ver, que pasa? Que pasa ca panela? Digo, por sabes que moitos alimentos por temporadas poñense de moda. De repente, moitas veces son alimentos que veñen de outras culturas e integranse aquí, non? Ca globalización, a panela é un alimento moi utilizado en Asia ou en América, non? E chegou aquí e agora está moito máis coñecido. Que diferencia hai entre a panela, o azucre moreno, o azucre branco? Vale, isto, mira, é unha cousa que me gusta que estés aquí é porque eu non teño que saber desas cousas. Se non teño que saber de todo, isto é unha maravilla. Mira, o que facemos é que ela sabe que é panela. Eu sei que son parecidos, pero non son iguais. Sobre todo polo orixe, pero despois a nivel nutrición non teño idea. Pero se me pasas o perexil, eu vou aquí picando un pouco nese perexil, neses chiliños que teño aquí, e ti vas me contando tamén un pouco. Contame. Por simplificar, porque a explicación é un pouco máis complexa, vamos a poñer entre graus de refinamento, ¿no? De proceso de refinado. Digamos que a panela está menos refinada que o azucre moreno pois menos refinado que o azucre branco, vale? En graus, por decirlo de algún xeito. Perfecto. Que pasa? Que sabes que moitas veces falamos, cando falamos dos cereais integrais, de que hai que consumir máis integral, intentar non meter máis integrais e menos refinados. Sí. É un pouco diferente o do azucre. Por qué? Por qué? Porque nese proceso de refinado
falado dos cereais, falamos que o cereal perde o farelo, perde o xerme, Eso falámoslo, perde sí. todo o valor nutricional, non? Vale. Pero no caso do azúcar, aínda que perde, é que o valor nutricional da panela xa é moi baixo. É que che vai dicir, que ten valor nutricional, Claro, porque é un quero pouco dicir, pasabor, por eso explico. é Hai un moita pingueiriña, xente que claro. xustifica o consumo de panela porque a panela ten vitaminas e minerais porque boa. que non ten o azúcar branco. Quero dicir, é unha afirmación certa? Sí, é unha afirmación certa. É relevante? Non, porque a cantidade que ten e a dose de consumo é insignificante, é moi pequena. Pasa unha cousa. Igual que de relevante que é máis guapa Lidia que a min. Sí, é relevante. Non, po programa de cociña non é relevante, que cociñar, é Non estou verdad. aquí por guapa, Bueno, é verdad. A panela ten un 90-92% de azúcar na súa composición. O azúcar branco ten un 99%, vale? Simplemente. Sigue sendo azúcar mayoritariamente. Que pasa? Como? Que tamén sabe menos doce. E botas máis, igual. O mellor botamos máis. Por eso digo que a Claro, eso non xustificación para lexir un ou outro non é unha xustificación nutricional. É o que nos gusta máis de sabor e o que podemos consumir botando menos cantidade. Pero non é unha xustificación nutricional, porque moita xente di, no, é que o azúcar branco é un veleno. Non é un veleno. Ten os seus prexuicios para a saúde do seu consumo excesivo. Veneno non é porque non te mata, non? Pero efectivamente, te non digo eu. estamos envenenando. Non que hai moita xente que pensa, no, como queda de cor branco, será que lle botan pero tamén o sal, din que ahora din como os venenos blancos, non? E falan. Fariña branca, o sal, o tal. E leite tamén. Estate quieto, tranquilo. Estamos mesturando conceptos. Verdad, Non é un veleno. Outra cousa que evidentemente non nos interesa facer un consumo excesivo de azúcares libres, pero non é porque lle boten nada que nos este envenenando, vale? Claro. Xa vos digo, a diferencia a nivel nutricional é ínfima, insignificante, así que votade, utilizade o que vos guste máis de sabor e vos faga botar menos cantidade. Bueno, perfecto. Mirad o que temos por aquí, un segundiño de nada. Falaba de confeitar, estou falando, moitas veces vedemes que vou dun lado para outro, porque estou xogando un pouco co lume. Isto quería saber se estaba ben, xa está fervendo, a nosa pasta son 11 minutos máis ou menos, quero botala aí. E isto, moitas veces saco e meto, porque mira do que vai pasar. Pablo, ven aquí, a ver se somos capaces de ver, ou dende arriba, casi Roy, mellor. Van abrindo, algún tomate vai abrir, estamos confeitando, ao final o calor, non? Empeza a estar como que hinchan un pouco, medran, non pasa absolutamente nada. Isto é maravilla pura e dura. O que vou facer é baixalo, ti deixa de ferver, tranquilo, que tens que ferver a cachón. Traelo pa aquí, pa non mollar, porque agora isto, imos, ten aquí un pouco de que ese vapor non nos toque en absoluto, e teño o seguinte, mira, isto por aquí, chulo, chulo, chulo. Isto é maravilloso. Vale, por eso quero que ferva. Recordamos un pouco a pasta o que falamos sempre de como se fai, como se non... O primeiro, que indica o fabricante de tempo de cocción. Saben máis que a nós, vale? Xa saben a tipo de fariña que empregan, esas cousas. A pasta, como digo os italianos, colle o sal que necesita, que precisa. É dicir, ti colles auga de mar e coces unha pasta e non está salgada. Ollo piollo, Importante, porque collo que precisa. Así que sal da súa, pa que teña, e que collo que tal. Pásame o paquetiño, porfa. Veña, e o que facemos é, como a case sempre, coller o paquete, cortar ben, porque isto cando era tal fago de cortas mal e despois mal vai todo, acórdate. Eso é por aí. Vale, o que facemos é poñelo aí, auga fervendo, nin aceite, nin manteiga, nin historias raras, para que isto se empece a cocer. Contamos 11 minutos, seguimos un pouco metendo nesa historia, neste caso, suficientes para nós, ponnos por aí, e que empecen a ferver de contado, e como sempre vos digo, remexelos de vez en cando un pouco para que se movan. Se temos ben de lume, xa non vai pasar absolutamente nada. Isto ferve outra vez agora e nós o que facemos é, vou quedándome aquí, por exemplo, con eses chiles, porque eses chiles hai que ter cuidado con eles, que pican moitísimo. Así que deixademe un pouquiño, que vou limpando nesas sementes e nun chisquili-chasqui, volvemos para aquí e facemos o que nos queda, que é unha ensalada de olivas e marcar un pouco esas luras que son pim-pam e zampamos. Ai, da durarituri. Estos masaxes parecen unha parvada e non o son, Fago uns masaxes eu, Lidia, escoita, non probache un na vida. Como o meu. Non creo que vai como o meu. Mirade, hai un chisquiño de limón que vai ser unha maravilla. Podesme facer un favor? Exprimir, sí. Vai-me exprimindo aí, porque eu quero facer tamén con estas anchoiñas un picadiño. Mirade que isto vai ser a caña, Porque temos aquí ese chile, ese perexil. Teño, aínda con uns minutos, que hai de como 5 minutiños, a esa pasta. E aínda están aquí os tomates
confeitando tranquilamente. E agora, cando vamos empezar a xogar tamén nós un pouco con esa panela, vale? Así que deixadme un segundiño aquí, un chisco máis de lume e collemos... E mirade, isto é importante, Por qué? Estamos a falar de que dicíamos canta, cando... Mirade, unha pouca, un asubío, unha caricia. Son un poeta, Teño aquí dentro de mí un pequeno Antonio Machado. ¡Épalo! E o que vai facer esta paneliña é darlle un toque tan guapo a isto e desflipar. Veña, aí o deixo. Baixamos lume, poño por aquí tamén. Veña, perfecto. E temos ese zume aí listo. Porque ese zume, exactamente, déxame saltar. Perfecto, moitas gracias, Li. Temos isto por aquí. Voulle botar un pouco xa aquí. Despois tamén as luras van a levar un chisquiño. Veña, esta ensaladilla vai ser bonitísima. Collemos as nosas anchoínas. Que as anchoas e todos os peixes azuis pequenos que veñen enlatados que comemos ca espiña, como as xouviñas, son fonte de calcio tamén. Quer decir que moitas veces pensamos... pola espiña. Claro, moitas veces pensamos que o calcio só está no leite, pero para a xente que non come leite, polo que sexa, xa non entramos, pois peixe azul que se coma con espiñas. Temos a verdura de follas, nosos grelos, ou todas as verduras de folla verde son tamén boas fontes de calcio. Temos as améndoas, temos as sementes de chía, quer decir que o calcio está en máis alimentos, pois a espiña é rica en calcio. Bueno, pois maravilla. Eu escoita, sardiñas, anchoa, estas cousas, xarda, moito me gusta, moito me gusta. Para min é unha cea espectacular. Unha cea rápida, mira, en lugar da carne procesada dos friames, que como moi socorrido nas ceas. Tal cual. Tardas o mesmo en abrir unha lata. Tal cual, como mesmo, menos, está o mismo, colles unha ceboliña, colles un tomatiño, mira, eses tomatiños mesmo. Cunha sardiña, ese contraste que lle vai dar. Mirad o que estamos a facer, case unha pasta, vale? Que moitas veces falamos de vamos a darlle unha rustrida porque a min interésame que isto hoxe sexa pequeniño. Aquí non hai nin, como se chama, nin espiñas, nin hai nada. E facemos o seguinte, que é botalo para aquí, vale? Aquí lle falta un pouquichiño de aceite, pero aquí collemos que quede todo ben limpiño, un chisquiño de aceite e pouco máis, mirade. Collo isto por aquí, teño os tomates, estou controlando agora, facendo o resume, veña. A pasta, uns minutos. Este xa teñen a paneliña e a súa cousa, vale. A ensalada, hai que coller as olivas. Veña, trae pa aquí, perfecto. Vale, olivas, porque vou facer unha cousa. Vou meter aquí unhas poucas. É preciso, teño por aí teño aquí, un coador. Vale, para quitarlle un pouco desa auga, vale, porque non preciso a auga da oliva. Entón, eso é, veña. Aí. Se temos problemas cardiovasculares, a graxa das olivas é estupenda, pero enxaugamos debaixo do grifo para quitar o exceso de sal. Para quitar o exceso de sal, vale, se ven como esa... Bueno, eso tamén me parece interesante. Eu o que vou facer é o seguinte, mira, paso por aquí. Nunca guardemos despois na propia lata, vale? Deixamos despois nun cunco de cristal. Eu sempre digo o mesmo, cando abramos, sobrame unhas poucas, dame igual. Eu quitolle todo o seu zume, o seu líquido, vale, agora emprego as que eu quero, este líquido para un bote de cristal, cas que me sobren e veña. Aquí vamos meter, mirade. Eu sempre gardo os botes de cristal, teño un montón. Pero isto moito gardar, isto tamén chamase o síndrome de... Sí, non son de gardar, pero con botes sí. Con botes de cristal teño unha colección. Porque emprego despois para conxelar, para o que distía, ves unha lata, tal... Suficiente, estes... Epa, esos que non morran, esa podes ir para dentro, Ai non, que non che gustan. Pero a mí sí. Veña, vamos aló. Limpo mouse. Teño todo perfectamente colocado. Sí. Collemos o boneco este. Pa diante. Veña. Que a pasta vai a estar tamén. Polo tanto, mirade. Aquí, isto para aquí. Isto para aquí. Ter unha olivada, non? Eso é. Pero mira. Por que collo este trebello? Se me poño co coitero tamén podo. E non lle vou dar moito máis. Mirade. Maravilla. Por que? Se fago unha pastuxada tipo tapenade, vale? Despois vou manchar a pasta moito. Vai quedar como feocha. Valería igual de sabor? Por suposto, sempre o dicimos. Claro que sí. Pero, neste caso, creo que queda moitísimo mellor desta maneira. Mirade. Cortadiña, así. Ben postiña. Vamos apañando todo que non queremos que nos quede nada aí. E temos a pasta a puntiño. Eu teño un reloxo no cerebro, macho. E teño aí posto. Vale, isto é maravilla. Para aquí, limpamos despois un pouco as maus e temos isto listo. O que vou facer é directamente coller a pasta.
antes de nada, porque a pasta, se a cocemos ben e non nos pasamos con ela, vale? Apagamos lume e non nos pasamos con ela, que é unha cousa moi importante, queremos tamén quedarnos cun pouco dese líquido de cocción. Vale, aquí agora sí que sí, un chorriño de aceite. Vamos! Vamos, que xa me poño contento, que xa vin. Mira, soltiña, perfecta, maravilla. Veña, aí vai quedar. De feito, vou facer así, para que quede no seu propio líquido, ese líquido emprego eu tamén. E quedo con ese un pouquiño aí. Veña, acaramelando, vamos a fiar. Nos, mirade, isto para aquí. Preciso das luras. Vamos aló. Agora o montaxe é ben sinxelo. Temos unha ensalada que vamos a puntear con ese chisco de que? De aceite. Ora pregunta, así, para todos. Esta vai para Lidia, vale? Xxt, non digas nada, ti. Botamos sal. Non, xa leva suficiente cada anchoa e cada oliva. Que vamos botar sal con anchoa que temos aí? Oh, nada de nada de nada. O que vamos botar é, colle máis luras, porfa. Imos coller que estas teñen como un abre fácil por aí. Collemos un paquetiño, facemos así. Eso é. Corredamos por aquí. E mirade como veñen perfectas. Prácticamente sequiñas. Ademais, ca cabeciña aí é todo posto. Isto é unha maravilla, tamén. Vale, unha pingueiriña de aceite para aquí. Veña que empezamos. Pásame a táboa branca, porfa, do peixe. Pome por aí, veña. Un pouco de papeliño para secar o pouco que nos queda desto, mirade. Eso é. Porque despois sabedes que saltan moitísimo, e moitas veces saltan única e exclusivamente por esa auguiña fresca natural que ten o propietario. Moitas veces falamos das verduras que teñen auga, as luras tamén teñen auga, non? Casi todos os alimentos, excepto o azúcar e o aceite, teñen auga en composición variable. Home, claro, é que é normal, estamos falando deso. Estes van así, os cacholiños van enteiros, as cabezas, que chulas. Perfecto. Mirade, collo outro pouco papel, este fago así, e xa vamos a empezar a cociñar pa dentro. Mirade, vou nas cortar un pouco, porque non me interesa o cachiño tan grande para esa historia, é dicir, tan grande para unha pasta corta, neste caso. Entón, imos facer unhas rebandiñas que queden ben bonitas. Veña, así, imos bulir de contado, porque agora, sabedes que a min o da lura e a cocción, cada vez que a fago teño que repetilo, porque aquí hai xente que non ve o programa todos os días e ten que saber o que ten que saber. É unha cousa importante que a lura non se pode pasar, non se pode, que senón despois se encoira. Veña, empezamos. Veña, que se empeza aí a mover un pouco, que son 3 minutiños, imos metendo esas cabezas tamén. Vamos, eso é. E vai levar ese chisco de limón aquí tamén. Temos o chili e vamos meter unha cucharada da ensalada. Queres revolver a ensalada, Lidia? Veña, vai revolvendo un pouco nela, eso é. Mirade como vai, colle unha culler, temos por aí. Isto é importante, non a toco polo de agora, non hai problema. Temos sal, sí, temos sal desa ensalada, tranquiliños todos. Mirade, queremos botar un pouco de allo? Podemos tamén. Recordade que ademais veñen así estas luras, veñen perfectas para chegar a casa un día e meter tamén po dente, non? E moita xente que non lle gusta o peixe, o produto do mar, normalmente o vexo que aceptan mellor os cefalópodos, lagostinos e todo. Moita xente non o conta. Polvo, lura. Non o conta como comer peixe, pero normalmente é mellor aceptado. Pois peixe é, eu non digo nada, pero peixe, mirad aí, unha boa rotondada del. Eso é. Perfecto. Estamos confeitando todo. Aí está, este por aquí. Isto tamén. Listo. Agora, empezamos a facer das nosas. Mirade como movemos un pouco. Chega, o de verdad, o que chega aos nosas vidas, este aroma xa que me ven a min, xa é maravilloso. E agora, como a case sempre, mira o tomatiño, como está. Dende arriba, que? Ule. Porque queda como un minuto e non temos nada que facer, vais que ese aceite de allo que vai toquetear por aí, vale un pouco de auga da cocción, dame un segundiño, rapidamente por aquí, collemos isto, dame un pouco de limón, dame ese pouquiño de limón, veña que vamos, escolle, na casa, tes limón exprimido por aí, colles un chisquiño, metes, cortas aí, perfecto, ese lume, ben saborido, aí o temos. Vamos, un pouco desta ensalada que isto pode vas a botala. Ser o acompañante perfecto para calquer cousa, Mirade, aí. E directamente, cuidado aí, un chisquiño.
Para todos esos universitarios que cociñan a pasta con atún, toma de nota. Ai, Dios mío, pero que pasará aquí na túa vidiña? E agora espera. O truco de todo italiano é que temos nos tachebó, que somos ben galegos e outros igual. Un pouquichiño de que? De ese caldiño. Que acabe de cocer a pasta aí. Sabemos que ten un pouco de sal, así que xa está, non vamos a empregar absolutamente nada. Se queremos relar un pouco de pimenta, relamos, como que non. Facemos o tal, ten o chile, ten a lura, ten a oliva, ten un pouco de tomate confeitado. E aquí, sin que nadie se entere, a última hora de todo, mira, antes da remexida, un chisco deste aceite. Dous golpes, aquí, empratamos cos tomatiños, que xa pago, que están feitos, e xa sabedes como vai a historia. Nun chisquilichasqui, empratando e lambendo. Que maravilla, macho, que maravilla. Hoxe cociñamos macarróns con luras e olivas negras. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indique o fabricante. Ao mesmo tempo que engadimos os allos laminados xunto cunhas ramiñas de tomiño, os tomates cereixa, sal e pementa para confeitar uns 10 minutos. E máis tarde, incorporar un chisco de panela acaramelando por completo. Por outra banda, nun cunco botamos perexil picado, chiles vermellos, un pouco de zume de limón, anchoas e olivas negras ben picadiñas cun chisco de aceite, mesturando o conxunto. Agora, cortamos as luras para saltear os minutos co aceite e zume de limón e, de seguido, engadir a ensalada de olivas xunto cos macarróns e un pouco de auga da súa cocción, acabando de empratar cos tomates e a papar! E platazo de pasta propetiño, que vamos a metelo agora para dentro. Mirade que cousa tan sinxela. Eso sí, unha boa pasta, unha boa lura, unhas olivas, uns tomates, ese allo, remexes todo cun par de toques bonitos e un chisco dese azucre tamén, desa panela neste caso, para redondear sabores co limón e con todo. Moi mediterránea, pero sobre todo, moi do está che bo. Son os macarróns con luras. Nosos, aburiño!